quieta. Chamaredesme burro, pero Lin, cando Lina chegou a nosa casa, quieta aí. Lin que a forma de que os cas aprenderan cousas era repetirlle unha palabra coa que querías que fixera esa cousa cando facía as cousas. Polo cal empecé a repetirlle pis cando quería que fixera pis e caca cando quería que fixera caca. Entonces, agora dígolle, Lina, caca. E pasa isto. A verdade é que ao principio parecía gilipollas dicíndolle caca a un can. Estaba caca, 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 caca todo o tempo. Pero agora pasan estas cousas. Caca, Lina. Entón digolle caca e si ten ganas, ela busca, activa, debe de activar o lisqueando, debe de activar o tema e fai caca. E a tedes, violando a intimidade do meu can, para vós. ¡Moi ben, caca! É que lle sabía que dicir moi ben, facerlles festas, dicíndolle moi ben caca. Entón, as primeiras veces parecía gilipollas, porque non sempre facía caca cando lle dicía caca, pero ahora sí. Pero entón, ahora pasa esta cousa. Lina, deixa a piña. Deixa a piña. Caca. Caca, sí ou no? Lina, más caca. Lina, más caca. Entón ela contéstame. Más caca, Lina. E dime, no. Isto é o no de Lina. Como a vedes? Moi ben, veña, vamos pa casa. Que vos parece? Adiestramiento básico de cas tamén. Na lobeira sabemos de todo. Veña, unha aperta.